Conciliar o sono en Xunqueira faise complicado na noite do sábado longo. Do sábado para o domingo, era ir buscarlle a casa dos veciños os carros, que era o instrumento de máis valor para traballar a terra, e colocados aquí, que ao final era onde como se fora unha exposición, e pasar todos os persoas debaixo dos carros. E así segue sendo décadas despois. Contan que o problema agora é atopar carros dabondo. Unha asociación decidiu mercalos e espallalos polas aldeas para poder recrear a tradición. Aínda así, moitos lembran a época en que case todos tiñan un carro na casa. Todo o mundo tiñamos os carros, unhas vacas, e a familia, era o coche que había. Por iso algúns mesmo permanecían en vela para evitar o asalto nocturno. Cando a xente estaba deitada, é cando quitábamos os carros. E había algún que salía ca escopeta, estaba toda a noite no corredor. Vendían as berzas e nabos que roubaban para pagar a cea coa que sempre comezaba a noite. E ollo que a discreción nunca foi necesaria no sábado longo. Cantaban os carros que se mataban. E de momento seguen cantando porque as lembranzas son moitas e tamén parte importante do seu patrimonio e a súa historia.